Bos días, xoves 2 de novembro do presente 1995, onte foi o Día de Todos os Santos. Non sei que períodos comenzamos hoxe, pero xa está aí a Navidade, isto como non a pé de campus. Un AP de campus que comenzamos en familia, como sempre. Roberto Garea, boas tardes. Moi boas tardes. Mariano Fernández, boas tardes. Que entusiasmo tedes a todos hoxe, por Deus. Nino García, boas tardes. Quen eu? O noso invitado sorpresa que nos vai falar de música, que non che vou dicir como se chama, xa te enterarás, vai nos dar paixón. Eu son Marcos Fernández e dende aquí, dende Radio Culleredo, imos a falar de toda a actualidade universitaria. Isto que escoitan é como unha cápsula do tempo, como se vostedes viaxaran nesa rede espacio-temporal e se desplazaran hai 30 anos aquí, a esta emisora, o 101.2 da FM, cando alumnado, alumnos e alumnas, sobre todo alumnos, nese momento, a meirande parte, a Universidade da Coruña, viñan aquí a Radio Culleredo a facer radio, o que foi o xérmolo de unha institución que cumpre precisamente 30 anos, prácticamente. Quack FM, que podemos decir somos Radio Culleredo os padriños. Falaban así e falaban tamén así. Ola, irmás e irmáns, aquí chega un novo curso no que ninguén pensa nos zurdos, un novo curso no que seguen as colas para matricularse, un novo curso no que saír para emborracharse a meta para algúns, e un novo curso no que, según a miña teoría, aínda falta paixón. E por todo iso, e para informarche dos concertos que teremos cada semana na Coruña, está aquí o teu ignominioso compañeiro Tomi Desastre. Tomi Desastre, Tomi Elegido, Roberto Garea, Marcos Fernández, Nino García e tamén Mariano Fernández, o xérmolo, o núcleo duro do que sería Quack FM e do programa AP de Campus, que é un berce, unha escola de xenios radiofónicos e que se formaron aquí en Radio Culleredo. Eu vos quero dar a benvida, que é unha honra para nós hoxe contar con vos. Que tal? Moi bo día, benvidos de novo a casa. Que tal, Fran? Bo día. Oye, moitas grazas por invitarnos despois de 30 anos. Oye, a boa noticia que estamos os ti tamén aí. Que pasa pola cabeza? Máis dun brotaba unha risa así frouxa como... Paso pelos de punta, non sei. Esas voces. Eu non escoitara esa grabación. Teño outras, pero esa non me soa de ser ignominioso aquel día, non? A ver, e despois de tantos anos, que sentides ao voltar? Porque como que non o tiñades moi esquecido, estiveron aí moi presentes na vosa vida artística, vamos a decir, e profesional en moitos sentidos, aínda que algúns de vos non vos dedicades ao tema de comunicación, pero sempre a radio e os micrófonos estiveron aí, non? E creo que aínda están, ou non? Sí, home, o feito de que presentemos agora o libro do 30 aniversario quere decir que Quack FM, nacendo aquí, tuvo éxito que aínda nos sorprende a nós moitísimo agora. E ese tempo de radio de 30 anos nos deu a moitos para estar ali unha tempada. Non os 30 anos seguidos, pero unha tempada. Sí, é certo que nos separou, o sea, vivimos a época inicial de Quack FM, despois da época aquí, e falábamos abaixo. Hoxe é a primeira vez que estamos os 5 diante dun micrófono despois da última vez que estivemos xuntos nun programa de AP de Campus. O sea que AP de Campus foi a única vez na que estuvimos os 5 xuntos, e hoxe en Radio Culleredo volvemos a estar os 5 xuntos, aínda que, moitos de nós, sobre todo, Mariano e Tomi, están aí na xestión do día a día de e compartimos programa a día de hoxe aínda, o sea, que temos unha capacidade importante de aturarnos. De aturar, como en toda parella sempre haberá cousas, non? Pero por ahora hoxe ides levando ben, non? Sí, cal é o segredo de un matrimonio tan longo? Eu creo que especialmente a capacidade de aproveitar o programa para liberar cousas que temos dentro,
precisamente a pasada semana fixemos un programa no que nos quedamos moi a gusto, porque a realidade a día de hoxe está infinitamente peor que en 1995-96. Aforras tanto en terapia, Fran. Sí. Pero tanto. E como vivides o feito de facer radio libre, ¿no? Digamos, porque Quack FM naceu como unha radio, unha emisora, precisamente nunha universidade, bueno, e con todo o proceso, ¿no? Porque cumplides 30 anos e se acaba de sacar un libro, ese é o motivo polo que están todos estes senior radiofónicos hoxe aquí. Bueno, hai moitas cosas que contar, e o proceso de formar o orgullo de poder estar aí no nacemento dunha emisora que sigue hoxe en día, ¿no? Para vos ten que significar moito, ¿no? Bueno, sí, o sea, Bueno, outro día eu estaba pensando, facendo cálculos, resulta que levo máis tempo en Quack que fora de Quack, que é máis da metade da miña vida. Claro. Entón xa iso... fai un par de anos ou tres que superamos a metade. Claro, sí. claro. Entón iso, pois é moi difícil disociar a túa vida do que a emisora. Bueno, hai máis cálculos complicados. Levas máis tempo en Quack que coa túa parella, por exemplo. E iso non o vai a superar a parella nunca. No. Se sigues en Quack. Podes deixar Quack. No, encima empezamos ahora con que levo máis anos no siglo XXI que no siglo XX, cousas así, todo para facernos un pouco máis vellos, porque a ventaxa que tiña o estar na radio é que non nos vían as caras, joder. E agora, pois, estamos aquí todos con pelo blanco, algunos sin pelo. Oye, pero se non o dis aquí en Radio Culleredo, como seguimos sin redes sociais nin nada de eso, pues aí está, o misterio da radio. Pero claro, o misterio. O bon da radio é que as voces van soar igual que fai 30 anos. Xa sabedes, cando a voz te enamora non vayas pola autotune, emisora. non? Temos samples aí, un montón deles. Vamos cantar algo. Eso para o final, deixo o plato forte para despois. Diría eu, a miña pregunta, por qué? Por que un bo día vos decidides a montar todo? Primeiro, por que pasades por aquí? Que vos movía dentro para vir a facer radio? Non sei se había moitas oportunidades de facer radio por aí. Viñestes aquí a pé de campos a Radio Culleredo, estaba de director o actual alcalde, José Ramón Riobó, e pues deu ese espazo. Como xurde a idea e que vos pasa pola cabeza? Mira, xurde todo da propia Universidade da Coruña, que tiña unha serie de clubs culturais, un era de prensa e outro de cine e vídeo, algo así, se chamaban. O clube de prensa, naquel momento, tiña... Como era? Club de prensa. Clube, no, era club. Era club, sí. Acórdate aí, o club de prensa tiña a idea de facer unha publicación. E nesa publicación, ou polo menos nos inicios desa publicación, coincidimos, creo que casi todos, porque eu que recollía daquela, era secretario dese club, recollía as colaboracións, conocín a Mariano Fernández a través de unha colaboración de literatura para ese texto. A Marcos xa o coñecía, porque estudiei con él, pero los tres xa estabades, pero Marcos participaba xa no que iba a ser a maquetación dese periódico, e Nino tamén escribía nese periódico. Entonces, ese clube de prensa é o inicio total das posibilidades que nos podía dar despois a radio, porque o propio clube de prensa tiña unha colaboración primeiro na cadena SER, unha colaboración de uns minutos moi escasos, en o que participaban 2 universitarios como moito, e casi sempre eran os mismos ou as mismas, entonces aí tiñamos unha forma de pelear. Nino estaban aí, Nino, efectivamente. E despois a colaboración con Radio Culleredo, que tes un cuadro ali na entrada que dice AP de Campus como colaboración que ofertou daquela o Concello, daquela José Ramón, e encima fixemos aquí hora e media de programa que xa daba a posibilidade de que moitos universitarios poidesen vir aquí a expresar todo o que falaba. De feito, vos sodes, digamos, o núcleo duro, como decía antes, porque logo levastes adiante ese proxecto, ¿no? Que sería Quack FM, pero por aquí pasou moita xente. Que foi un ano de programa, máis menos. Foron dúas tempadas foron. Sí. O que pasa é que nos marchamos, ese programa de novembro do 95 que escoitamos ao principio, debeu de ser dos últimos nos que estivemos nós. Sí. Porque entraba unha nova xeración de estudantes e nós xa tiñamos na cabeza, nesa cuña xa estábamos traballando na creación de Quack. Que de feito a Asociación Colectivos Universitarios Activos fundouse en xuño
Entón, ese era o proceso de, vale, a universidade non está pola labor. Sí, que nos saltamos ese paso, porque claro, a idea era que dende o Clube de Prensa, e unha vez que tiñamos esas dúas actividades en radios locales e da Coruña, a posibilidade que lle ofertamos nós á universidade que puxera unha emisora universitaria. Pero daquela, políticamente, había unha serie de medos. O vicerrector de turno dixo que podía ser un arma política. Había medo a que se tirara o rector desde unha emisora de radio universitaria. O rector penso que preocupado non estaba, pero eu aquel verán viña dos Xogos Galaico-Durienses colo Clube de Prensa, unha das universidades do norte de Portugal xa tiña unha unidade móvil con un coche que andaba polo campus da súa emisora de radio. Entonces eu vendín esa moto ali no rectorado, e o rectorado dixo, isto vai para un caixón, para o fondo, máis fondo dun caixón. Sí que é certo que o proceso, por lo menos no meu caso, non, de coquetear coa prensa fai 30 anos, e non había ningún tipo de, moita xente que nos está escoitando, ningún tipo de medios dos que hai hoxe, non? Nada que ver. Claro. Nada que ver, efectivamente, ese foi un dos nosos primeiros lemas en Quack, non? Nada que ver dende 1996, pero sí é certo que coqueteamos coa prensa e o que sufrimos coa tarima, o Nino con 4 gatos e demais, era que tardábamos moito tempo entre seleccionar contenido, preparar a edición, maquetación, publicación e tal, e o mellor tardabas 2 meses entre que ti quixeras comunicar e que o poideras facer, non? Porque tiña que ser validado, claramente. Bueno, no, tiña que ser validado, e aparte da validación, o problema técnico de maqueta, fai non sei que tal, imprime o papel no Ideal Gallego, non sei que, editar a la capital e tal. Eu, cando descubrín isto da radio, tamén flipoume, porque tiñas un micro... Non había que imprimir. Non había que imprimir. Era sostible, que diríamos hoxe en día, era completamente sostible. No, o peor é que hai que imprimir. E chegabas coa inmediatez e co directo, chegabas a xente, non? E para min eso foi... Hai que dicir que aquí tamén se nos deu moita liberdade. Absoluta. Vir aquí, o que dicimos, nos daban a chave. A Xosé Ramón, e non é porque hoxe seña o noso alcalde, que eu son veciño de Culleredo, pero deu-nos moitísima confianza e moitísima liberdade. 1 hora e media para uns universitarios que viñamos aquí, pois bueno, coa base de participar do Clube de Prensa e pouco máis, traer aquí a toda a xente que trouxemos. Aparte de que moitos charcos tampouco eludíamos, Non. Porque non tiñamos a edade de eludir charcos. Entón, pues, mira. Pero ahora tampouco, non? Ou si, agora está de seguida de eludir. Non, agora vimos de charco en charco. Supoño que eso vai tamén un pouco no talante, no talento, ¿no? de cada un. E quen está en comunicación, normalmente dos charcos como que os pasa por encima, os pisa todos, non? Que remedio. Bueno, a realidade non negocia, non? A realidade é a que é, e se ti queres ser un medio tes que contala, senón estás facendo outra cousa. E cando pasades de ser universitarios que fan un programa nunha emisora que lles deixa que lles cede ese espazo a ter a vosa voz propia? Pois como data así de arranque, un 8 de marzo sube un señor á Facultade de Económicas naquel momento, un señor que chamamos Edison. Non era Thomas, era Edison, pero claro, non era Thomas. Bueno, pues era nada. o seu nome comercial. Sí. Bueno, total, que o de 8 de marzo del 96 instálase un emisor, suben un cable que sae pola fiestra, que aínda se pode ver agora mesmo, a xente que vai á Facultade de Filoloxía, ali está o cable. Hai que poñer unha plaquiña ali. No, eu estou convencido, aquí hai que naceu Quack FM. Efectivamente, sí, hai que facelo. E aquí outra, aquí outra tamén. Sí. Que había que estar na parte máis alta do campus, e ese era o edificio, claramente. Sí. Esa era unha decisión estratégica clara, porque habendo poucos cartos, canto máis alto estés, mellor para a emisión, non? Total, que o día 8 de marzo poñemos iso a funcionar, comprobamos nas nosas casas e no coche que o 103.4 emitía o CD que estábamos poñéndonos, co cal aquilo era a verdade, funcionaba. Só faltaba que despois metésemos micrófono, porque ao día inicial había un reproductor de CD conectado a unha mesa e non había ningún micro ali. De que me soa eso? De que me soa a mí? É todo fiado. Bueno, esa é outra, sí. Si xa entramos no tema económico... Hai unha intrahistoria aquí brutal, non? De, bueno, antes de ese 8 de marzo, foi? Sí, o 8 de marzo empezamos a emisión e ao día seguinte xa estábamos imprimindo cartaces para repartir polas facultades, en plan, queremos que veñas a facer un programa. Básicamente era ese o concepto. O 27 de marzo inauguramos, en ese período, entre 8 e o 27, apareceron, sempre fago pausa dramática porque me parece increíble a día de hoxe, 26 programas.
Unha pasada. 26 programas, dices, pero de onde sae toda esta xente? Estamos a falar do 96. 96, sí. Xa choveu, Choveu. 30 anos. Claro. Estábamos falando deso. E digo eu, cando sentides a necesidade de que todo o mundo saiba que ten 30 anos o proxecto? Evidentemente, cando se cumplen os anos, pero había ganas de decir, saco peito que isto montamos entre todos, aquí hai un problemiña de fetichismo cos múltiplos de 5. O sea, cada vez que cumprimos algo que remata en 0 ou en 5, pois facemos algo máis grande. Pero celebramos os aniversarios cada ano, porque un medio comunitario que abra as portas cada día é unha especie de milagre, non? Sí. Entón, pois, bueno, que pasa? Temos que empezar a deixar de dicir iso porque, digamos que é disuasorio para a xente máis nova que entra, non? Porque, claro, moitas veces penso, se a nos chegan a dicir, en vez de montar unha radio, por que non vides a este proxecto que leva 30 anos funcionando? Daquela, e nos dimos, nin de coña. Que era a miña. Mira, levamos desde 66, nin de coña. Claro, entón, eso, por un lado, é un motivo de orgullo, pero por outro lado, non funciona como marketing. Como marketing depende de que público queras captar, ¿no? E agora que o dis, Mariano, notades diferencia entre o público, é dicir, o público non os espectadores, senón os posibles clientes, vamos a dicirlo entre comillas, que vos captabades para que fixeran radio e os que pode haber agora os intereses, a vocación. Enorme, a diferencia total. Non se parece en nada a mocidade de hai 30 anos a de agora, e menos mal. É que senón é que estaríamos no mesmo sitio. Hai en termos de comunicación é un cambio dunha sociedade comunicativa, digamos, baseada na escaseza a unha que é posescasez, non? O sea, daquela non tiñamos acceso gratuito a prácticamente nada. Ou fácil, non? Non tiñas acceso a información porque internet iba a 56 kilobytes por segundo, claro. Non tiñas acceso a música, non tiñas acceso a prácticamente nada, senón era gastando bastantes cartos. A equipos que hoxe en día calquera na súa casa agora, pode poñer un micro e facer unha emisora. Pero xa nin entrar na técnica, é simplemente no consumo, na simple transmisión de coñecemento, non? Agora todo o mundo leva no peto unha enciclopedia que che di calquera cousa. Todo o mundo leva no peto toda a discografía de todo o mundo. Claro, entón que lle vendes a través de unha emisora de radio. Claro, ahora. Cambiou completamente o paradigma da comunicación. A exigencia superior ao que ten un medio de comunicación é moito máis alta, non? É un desafío ter un medio de comunicación e captar audiencia. E logo captar tamén xente que ao mellor quera participar no proxecto. Sí, o que pasa é que eu creo que a ventaxa eu o vexo un pouco desde fora, non? Dos 5 eu son o que máis lonxe estuven de Quack logo falamos deso porque ademais eso te miga tamén, é dicir, cantos xornalistas hai sobre esta mesa? De formación. Ningún. Bueno, pero cantos de vocación? Foi a miña primeira opción de vocación na selectividade. Sí, non? Sí. E quedei en lista de espera porque tiñan a nota ben, pero non era o primeiro ano que había xornalismo en Santiago. Calienta que sales. Solo había 100 plazas. Eu era o 156 da lista de espera. O sea, tiñen que renunciar os 100, entra outros 100, volver a renunciar 50 e pico, entonces entraba eu. De formación ningún, de deformación os 5. Como digo eu, de vocación, sí. Eu tamén tentei de segunda carreira. Cando estaba rematando empresariais e non daba acabado por culpa de un par de profes, pois tentei... Se chama diferencia de criterio. Correcto, sí. Eles me suspendían e eu pensaba que estaba aprobado. Ben, o tema é ese, que eu tamén en 1994, 95 tamén tentei facer esa carreira e non houve forma de tentando facer unha carreira, é dicir, as primeiras matrículas en económicas fixeron que eu conseguira facer un periódico e facer radio sin estudiar periodismo. Para min eso xa me parecía un avance. Bueno, que na nosa universidade non había posibilidades. Sigue sin haber, creo, non? Podes facer comunicación audiovisual, pero ciencias da comunicación non. Bueno, e agora que? Porque quedan outros 30 como estos que viñeron ata agora, porque no libro expoñedes o que estamos a expoñer hoxe, a historia, como foi, un poquinho, hai un pouco de todo.
non, o sea, está máis no documental. Imos recomendar o documental, que eso pode, ao mellor o libro pois non ten. Estamos deixando de fomentar a lectura polo audiovisual. No, imos por partes. Se ten película eu non leo o libro. Agora explico isto. O documental, o que tira Hollywood. O documental conta máis a historia. E o libro son máis infrahistorias de cada unha das persoas que colaboran, que son 77 persoas as que colaboran no libro. A maioría tiveron un contacto directo con Quack, algunha estrela invitada non o tivo. Pero cal é a súa relación con Quack? É o que máis contan algúns capítulos. Claro, aí realmente... O simpático é que hai xente que escribe aí que estuvo en Quack, que eu, por exemplo, conocín e non sabía que estaba en eso pasa moito, sí. Hasta luego, Maricar. A veces che din, tú conoces a fulanito de Quack? E digo, home, dos 30 anos non conozco a todo o mundo que pasou por Quack. Porque moita xente conoce. Moi mal, Claro, pero moi pouca xente ten o mapa completo de Quack. Sí, é moi difícil. Mariano ten máis memoria que a min. Eu teño máis contactos que Mariano. Nin vos decía, porque vos sodes un pouco os fundadores, pero tiveste sempre ese espírito de un poquinho ir supervisando no sentido de ver como evoluciona, non de marcar, evidentemente, entendo, non? Porque o espírito da emisora é ese, que fluya, non? Un de outro. Sí, claro, nós sempre dicimos que o que é Quack era unha vez e Quack era para toda a vida. Ese é un pouco o espírito da... Como me gusta a min dicir sempre, é... o espírito da organización, non? A cultura da organización. A cultura de Quack que esteas tan cómodo, que te sintas tan ben, que pasas a formar parte dunha familia e a familia non se deixa. Entón, iso pasa moitas veces, nos momentos difíciles, que pasamos varios, ves que iso está aí, non? Cando como no mundo da empresa, sí. Esta cultura corporativa que temos é o éxito que vai xunto co que decías antes, Fran, creo que é o éxito que nos vai permitir como emisora de radio ou como asociación cultural estar outros 20 ou 30 anos, porque sempre vai haber xente que queira facer radio, que queira contar a súa historia e que lle guste que ninguén lle diga o que ten que decir ou non? Sí, esa é a idea, non? Que a xente se apropie da ferramenta. Con esa idea comezamos e con esa idea seguimos. Que pasa? Que agora as ferramentas son outras, pero... O que comentabas, Fran, dos que estamos nesta mesa, pois Mariano e Tomi son dos que máis tempo levan facendo o programa en Quack. E iso tamén lles invita a estar na organización de todo o que está a pasar, sabes? É o que decíamos. Si Marcos ou eu ou Nino en algún momento descoñecemos que están pasando cousas en Quack é porque estábamos un poquinho máis lonxe. É verdad que tuve anos nos que estuve máis lonxe, agora estou un poquinho máis cerca outra vez, tamén fago algunha colaboración, entón, pois bueno, pero é verdad que en 30 anos é moi difícil estar os 30 anos formando parte están aí eles, do día a día. O que decía eu, perdona que te interrumpiese, pero eles están, digamos, como inspiradores máis que outra cousa, decir, aí non marca ninguén unha pauta, que é o que máis me gusta. Non sei como os ve o resto da xente. Sí, como inspiradores. Bellas glorias, bueno, chámalle como que ir. O que sí que temos claro é que non lle imos a dicir a ninguén que ten que contar en Quack FM. Eso o traes de casa. Ao mellor vais evolucionando co tempo que queres contar. De feito, hai xente que empezou a facer un programa dunha cousa e agora está emitindo algo que non ten nada que ver. Pero aí sí que non nos metemos. Mira Mariano Maiseu, que íbamos a facer un programa de humor e acabou sendo de soul e foi há 30 anos. Pero foi gracioso. E iso, que realmente o que nos preocupa de algún xeito é que funcione un pouco todo o que está ao redor dos programas, que son moitas cousas que continuamente Mariano, que está máis coa tema tecnolóxico, os problemas son moi frecuentes porque hai moitísima xente pasando por ali. Se non é un micro, é un casco, e se non é un aparato que deixa de funcionar os USBs, entón estamos de susto en susto. Realmente require moita dedicación, menos mal que non temos fillos. Bueno, eu teño un, pero é verdad que a asociación tamén xuntou a moita xente con ese tipo de inquedanzas, que se cadra ti non querías facer un programa, pero vías que eres informático, que estaban facendo unha cousa que che interesaba ali en Quack, que iban a poñer a automatizar isto, facer isto outro, entonces xente de informática que viña ali, botaron a man, que como decimos queda porque viu que era familiar aquelo, e se cadra non fixo programa de radio, non? A ver, Quack é un laboratorio tecnolóxico de primeira orde. O sea, foi a primeira radio de Galicia en facer podcasting, a primeira en facer streaming, a primeira en ter aplicación propia mobilidade. Eso houve unha época na que era un imán. Todo eso feito desde dentro, non contratado a unha empresa desenvolvido externa. por nós. Está no libro que conta Zach de Music, que bueno, pasa por ser
o primeiro programa que se fixo en podcast regularmente en Galicia, contaba que programaban os RSS a man porque non había ningún programa que os fixera, non? E que era un chollo tremendo, pero eran estudantes de informática que tiñan os coñecementos e tiñan tempo para facelo. A min hai unha cousa que me gusta moito que di Lucía Veiga no libro, que di que Quack é o sitio perfecto para exercer a liberdade responsable. Porque ti faz unha cousa e dependendo de o que ti teñas traballado vas ter unha resposta automática e proporcional ao que traballaras, non? Entón, é unha escola, pero unha escola tamén non só de comunicación, unha escola de vida. Hai moita xente que o di, que di, ostras, o que eu aprendín aí. Claro. ¿No? Oye, e como está precisamente a canteira? Como está aí Viveiro, non? Están, a ver, non é un ritmo moi alto, pero sí que é certo que nos últimos anos estamos conseguindo que haxa moita duración dos programas. A xente que entra en Quack últimamente está quedando máis que antes, antes, está quedándose. Durante bastantes anos había unha rotación, quizáis era xente máis moza, a vida, pois eso, empezas a traballar, vas a estudar a outro sitio, que sexa. Moitos universitarios que remataban e que marchaban precisamente por eso. Sí, pero hoxe en día nin sequera todos os que teñen un programa son universitarios, non? No, para nada. Aí va, é dicir, cambiou un poquinho parte desa... Bueno, xa desde o principio, non? Pero bueno, eu lembro unhas palabras que decía Marcos Fernández precisamente o día que veo a Televisión de Galicia pola presentación aqueles primeiros programas. Que te acordas, ti, porque non me acordo. Decía Marcos Fernández, está en YouTube. No somos unha emisora de la Universidad de La Coruña, somos unha emisora libre, así o dixo. Sí, é certo. Moitas veces dixeches libre aí, En daquela, pues, hombre, esa liberdade estaba un pouco resabiado, María. Sí, pero xa naquela primeira programación que comentaba antes, xa chegou xente que non estaba estudando na universidade, en ningún problema. E de feito, eso que parecía un obstáculo, porque claro, ao fin e ao cabo estábamos en instalacións de universidade, estudiantes universitarios, unha asociación universitaria. Agora, por exemplo, o reitor actual sempre pon en valor, non? Porque di que Quack é unha ponte, non? Unha cousa que sempre se achaca a universidade en España, que é que se encapsula, non? Endogamia universitaria famosa. Está coa sociedade. Claro, o Quack racha con iso permanentemente, non? E achegas a institución a xente, a xente a institución, aínda que non somos parte da institución. Pero unha ponte e unhas prácticas gratuitas, non? E aquí quero botar unha lanza a favor de todo o proceso que supuxo primeiro a nivel de dentro dunha universidade, non? Crear unha asociación. Falamos de estudiantes de Dereito, empresariais, económicas, tal. Xestionar a creación e o mantemento dunha semiempresa, porque ao final isto non deixa de ser algo que funciona como unha empresa, non? Todos estos desenvolvementos que falamos hoxe en día de habilidades blandas, soft skills e tal, que se leva tanto nas grandes corporacións, nas grandes empresas. Traduce claro, eso de soft skills. Realmente é unha escola e unha canteira non só a informática que falábamos antes, non? As aplicacións e tal, é unha canteira non só de comunicación, sino que é unha especie de spin-off da universidade que funciona, que é rendible, que é autónoma completamente e que para mí eso ten un mérito brutal, os que estades hoxe en día aí, para mí é... E malla todo que pasou a emisora. Bueno, a nivel técnico e administrativo. Canto programa tes, Fran? Bueno, estamos na primeira media hora da serie. Este primeiro capítulo. Podemos facer capítulos. Porque pasou tamén a emisora por un vía crucis. Dous momentos moi importantes, non? Tamén. Sí, realmente... A ver, resúmenos unos 15 anos en pouco. En eses dous momentos. Básicamente hai dous momentos críticos absolutamente claves. En maio de 2002 chegan uns obreiros á porta para decir que desaparece o espazo en que estamos porque ali vai a nova biblioteca da Facultade de Filoloxía. O que era económicas transformábanse en filoloxía e precisaban unha importante biblioteca. Sen previo aviso desaparece a emisora, hai que guardar todo, desaparecer a nivel de audiencia e buscarse a vida para retomalo. Tardamos ata outubro de 2003, pero eso daría para un capítulo moi bo da serie, explicar como foi ese proceso, non? Nese momento, perdón, tamén, a universidade non nos ofreceu ninguna alternativa. Non, bueno, eso foi unha guerra moi importante. Tú crees que houve mala fe nese momento? Olvido. Ou estas cousas que pasan nunha grande empresa que un chama e dice aquí vai o edificio de filoloxía, todo o mundo tiña claro, marchaba económicas, viña filoloxía, pero ninguén pensou que ali estaba Quack FM emitindo co seu dipolo e que había que tirar todo
toda a unidade do edificio. Toda a unidade física e todo o feito, é dicir, é todo traballado. Claro, Deciría a toda a xente, en aquel momento tiñamos un piso alugado na rúa San Xoán da Coruña, que costaba uns cartos, evidentemente, e iso mantíñase grazas ás cotas dos programas que estaban emitindo. No momento que perdimos a emisora, perdimos as cotas, tivemos que entregar as chaves, ali tiñamos un estudio de grabación, se facían xuntanzas, etc. ¿no? A nivel masa social era un momento fortísimo. Sí, o sea, había moitísimos programas e realmente a emisora chama a atención que ninguén do rectorado fose capaz de decir, a ver, que aí hai ao mellor 100 persoas emitindo cada semana, como imos facer iso sen avisar, ¿no? Conseguimos reiniciar todo con unha historia de por medio bastante chula en outubro de 2003 e logo a pelexa que máis repercusión tivo a nivel da sociedade, porque houve moitísimo apoio, foi a que tivemos cunha ameaza, un expediente sancionador que nos chega un día da Xunta de Galicia no que a sanción mínima eran 100.000 euros e a máxima 200.000 euros. Un proxecto. Pero por que era? Por emitir sin licencia? Claro. Curiosamente. Sí. Cantas emisoras saberá que están emitindo sin licencia, non? Sí, pero esa e cantas veces pedimos a licencia, non? Claro, aí é o que nos salvou, pois foi precisamente que durante uns cantos momentos da nosa historia, sobre todo cando había algún cambio legislativo, entraba en rexistro da Xunta unha solicitude de licencia para Quack FM. Entón, iso despois foi un respaldo moi importante a hora de afrontar o xuízo, porque isto acabou en isto que estou comentando da sanción entre 100.000 e 200.000 euros. Quack FM decide apagar a emisión en FM, continuamos en internet, faixe unha asamblea moi importante na que a xente está de acordo en que a estrategia máis intelixente, e a partir de aí pues, chega o proceso de poñer o recurso, xuízo. Aí Mariano traballou moitísimo para atopar por onde podíamos ser máis eficaces a hora de plantexar ese recurso. Hai toda unha serie de cousas que fixemos moi ben para que saíse ese resultado, porque pleitar contra a administración case nunca sae ben. Entón, bueno, pero xa desde o primeiro que preconstituímos proba dende o minuto 1, falábamos, ¿no? Temos dous lemas, o de cutres pero xenerosos, que sempre nos gustou moito dicilo, porque empezábamos con cousas moi cutres, e o de que queremos ser os máis legales dos ilegales, porque nós sabíamos que empezar a emitir no espectro radioeléctrico sin licencia era unha ilegalidade ou unha alegalidade, como sabemos agora. Bueno, aí eu penso que tamén pesaba un pouco o tema universitario. Bueno, é dicir, aí estábamos, sí. O sea, xente que estudiaba, que tal, non, porque a lei, porque sei que, porque eu, por exemplo, sou licenciado en Dereito e non falo de leyes como falaba daquela. Non, porque a lei, porque o que nos pasou en 2017 puido nos pasar no 99, sí. E Quack non existiría agora. Nos pechan. O antes, sí. Eu creo que o minuto seguinte de abrir. Antes de pero que pasa? A política das administracións era de permisividade, todo o mundo sabe, vos aquí o sabedes perfectamente como de permisividade é en calquera radio como de permisivo é en calquera radio comercial con licencia. Cando sacas este tema, todo o mundo sabe como de permisiva é a actividade das administracións, e mesmo na academia, fora de España, se coñece a xestión do espectro radioeléctrico no Estado español como o laboratorio español. Porque é un pouco, que pasa se o deixas todo a monte? Claro. A ver que pasa. Claro, hai emisoras que se sintonizan en todo o Estado e que non teñen licencias. O sea, entón, bueno, pero deixando iso aparte, que curioso que cando chega o momento de abrir un expediente, a quen lle abre un expediente é unha emisora pequeniña que emite na Zapateira, sen publicidade, sen ánimo de lucro. Claro. Sin emitir por encima dos nosos baremos técnicos, sin capacidade para pagar unha multa de 100.000 euros. Sen pisar a ninguén, quero dicir, se dá, pues aí hai unha serie de condicionantes, se pasa, gáñase porque se preconstituirá a proba dende o principio, pedindo todas as autorizacións, gáñase porque se apaga e, por tanto, se demostra que hai un dano efectivo coa actividade da administración, e gáñase porque cando no recurso administrativo a Xunta di, bueno, non vos sanciono, pero non podedes seguir emitindo por FM, vos quedades en internet, pois nos imos a un contencioso administrativo coa Xunta e lle gañamos. Sí. Pero aí haberá algún que sigue traballando de abogado na Xunta metendo a pata a ver, o gabinete xurídico de Quack, claro, Quack é unha cousa, claro, é que
Para facerse unha idea hai que saber cantos programas pasaron por Quack, que pasan dos 500, agora eso queren dicir milleiros de persoas, entón cando Quack necesita alguén chama a esa familia enorme que ten. Que poden ser abogados. Hai uns cantos abogados, hai enxeñeiros, hai arquitectos, hai informáticos, hai de todo. E esa xente sigue tendo un vínculo coa emisora brutal, e se lle pides algo, están aí. Eu sempre digo, que curioso, agora que pasados os anos, cando vas a alguén e dices, mira, son Quack, e quero que saltes, o que che preguntan é canto, non? Non pensan se van facer ou non. Eso é estupendo, claro, é fantástico. Temos que celebralo, por eso facemos estas cousas como documental, como do libro, porque hai que festexar esa familia enorme que é Quack. Bueno, ao final non falamos do teu libro, como di outro, do vosso libro, non? Pouco falamos do libro. Non só do noso libro, sino do libro que che traemos hoxe, ademais, para a emisora, un libro que vai a estar firmado por nós e que creo que reflicte o cariño que lle temos a Radio Culleredo. Os patos volvendo ao niño. É así, eu creo que estamos todos de acordo en que sin Radio Culleredo Quack non existiría. Eso de verdade, é evidente. E iso é algo para sentirse, creo que moi orgulloso por parte de Radio Culleredo. No, queda aprobado. Si nos dades permiso para furar en algún sitio, queda aprobado a placa. Unha plaquiña. Seguramente os buratos xa están feitos, porque está o xereao, o edificio antigo, que o saben ben os ointes, e o mellor xa é o cofeito, o sea, que a placa donde queirades. Vale. Bueno, pues, dicir ya xente que nos escoita, que o mellor ten curiosidade agora co tema do libro este, que levamos sobrevoando a conversa, pero que non dixemos ni siquiera como se titula. Claro, a iso iba eu. Pois veña, o título é Que bonitas son as ondas radiofónicas. Isto ven dunha cuña que se gravou no ano 97 que dicía que bonitas son as ondas radiofónicas que levan o mundo ata a túa casa. Entón, a partir de aí, o típico brainstorming, a ver que lle poñemos de nome ao libro, apareceu unha proposta de... A primeira era el libro de Quack. No creo. Había aí varias flotando. Non houve opción. Total, que esta pois convenceu a xente. A portada é Manel Cráneo, o actual director de Viñetas do Atlántico, que tamén fixo o programa en Quack, que dicía antes que hai 77 colaboracións. O libro é gratuito, grazas ao financiamento do Concello da Coruña, a través dun convenio que temos anualmente dende fai 3 anos con Quack, e nos decidimos en que invertimos os cartos. En este caso, pois foi no libro. Está en varios puntos de distribución na cidade da Coruña. En Culleredo non temos ningún, ao mellor hai que buscar un punto de reparto tamén. Se alguén se anima. Claro, pero obviamente Radio Culleredo pode ser un sitio fantástico para tamén. O libro. Pois eso, dicir que por dicir un par de sitios que a mellor a xente lle soan, a libraría Lume, que está na rúa Fernando Macías, que agora mesmo un dos que está levando esta nova etapa tamén fixo o programa en Quack. De feito foi dos primeiros en chamar a nosa porta, Robert Cajiao, que é escritor tamén, e outra libraría que está moi céntrica, que é Ucachaca, que está na rúa Rego de Auga, ali ao lado, xusto os saes do Teatro Rosalía. Vas cara a dereita hacia María Pita e ali te atopas con esa librería, e son 2 puntos, hai máis, pero bueno, que busquen nas nosas redes, están ali os puntos de distribución. Antes non acabaste de comentar como localizalo o documental en YouTube. Vale, pois nada, simplemente poñendo Nada que ver Quack FM, aparece o documental, son 54 minutos, é como un capítulo longo das series. Realmente o traballo de Iago Prada, outro compañeiro de Quack FM, que tamén xa tiña experiencia facendo documentais, estamos convencidos de que fixo un traballo maravilloso para explicar o que é Quack, para xente que non somos de Quack, o sea, para xente que non é de Quack, porque se fose por nós, o mellor toleaba coa cantidad de xente que queríamos que participase. El dixo, deixádeme a min acotar o número de participacións, porque senón vai ser imposible de seguir a historia. Unha serie. Sí. Un culibrón. Sí. Eso é outra. Estamos niso. Pero bueno, total, que Nada que ver Quack FM en YouTube, incluso ten subtítulos en varios idiomas, e realmente creo que paga a pena. Non é porque sexa noso, de verdade que é un documental que dicía Mariano que fai nada que os seus pais viron, ¿no? Con eso, o típico de fixeron aos rapaces de Quack, aí parece que tal. No. Yo lo vi en el cine. Sí, certo. Lo estrenaron. Eso será
no seguinte capítulo, porque levamos como 39 minutos 9 segundos falando e, bueno, os ves por que fixemos unha emisora de radio? Jornalistas non éramos, pero non nos gusta falar. Necesitabades espazo para falar, evidentemente. Pois que non sei se a última, podemos facer unha tertulia, vos emplazo a que o que pase que para conseguir que estiveran os 5 hoxe, hai que decir que Roberto estivo aí pelexando un pouquiño para poder acoplar e sincronizar os horarios, as axendas, pero eu vos emplazo cando que irades esa sano costume de falar e de falar aquí, porque non, onde empezou todo, non? Efectivamente. O mesmo dicimos, Fran, pásate un día e te ensinamos o chabolo. Sí, o chabolo, sí, señor. Mariano, Marcos, Robert, Nino, Tomi, moitísimas grazas, de verdade. Na medida que nos toca, moi orgullosos, de verdade. De verdade que sí. Podes estalo, de verdade. Gracias a Radio Culleredo, sempre. Sempre, sí. A nosa casa.